Ola, moi bons días a todos. Hoxe imos a falar de metodoloxías de planificación da produción. Mais concretamente, imos a falar de tres sistemas de planificación que os imos a levar os seus extremos conceptuais para remarcar mellor as diferencias. O que vamos a falar é de MRP, de DMRP e de Lean. E para iso, imos a ver os obxectivos que ten calquer sistema de planificación, imos a ver definicións e despois ímonos meter na metodoloxía MRP, na metodoloxía DMRP e na metodoloxía Lean. Bueno, o obxectivo de calquer sistema de planificación é, obviamente, promover e protexer o fluxo de materiais e información relevantes. Pero en canto a definicións que temos que coñecer, en canto a definicións que vamos a usar ao longo deste webinar, temos que saber que son os materiais relevantes. Os materiais relevantes son exclusivamente aqueles materiais que o cliente desexa neste preciso intre. Todo o que non sexa eso son materiais non relevantes. A información relevante é toda esa información, exclusivamente a información que necesitamos para xerar o fluxo de materiais relevantes. Unha sinal de demanda cualificada é demanda directamente xerada polo cliente, que son pedidos en firme e contratos. Sinal de demanda non cualificada, estamos falando de demanda que non ven directamente do cliente, que é, sobre todo, as nosas previsións de venta. Unha cousa que vimos xa nun webinar anterior é que son os buffers. Os buffers son pequenos remanentes controlados dun determinado recurso. Este recurso pode ser un material, que é o que chamamos stock, pode ser capacidade ou pode ser tempo. Como dixemos, este tema tratámoslo xa nun webinar anterior, que vos recomendo que tamén vexades, e como último, para comprender ben este webinar, necesitamos saber que son os puntos de desacople. Un punto de desacople é un lugar onde se coloca un buffer de material para romper as dependencias. Que pretendemos facer rompendo as dependencias? O que pretendemos é, como veremos, evitar a propagación dos cambios na planificación, configurar o tempo de resposta que podemos dar ao cliente e evitar tamén a amplificación da variabilidade. Un exemplo moi rápido, un exemplo moi fácil do que é un punto de desacople son os stocks de materias primas. Nos tendo stocks de materias primas, o que buscamos é romper a dependencia entre os nosos procesos e os procesos do noso proveedor. E agora que xa sabemos o que é unha sinal de demanda cualificada, o que é unha sinal de demanda non cualificada, que son os puntos de desacople e os tipos de buffer, vamos a analizar estes tres sistemas de planificación desde estes puntos de vista. Por exemplo, se empezamos pola sinal de demanda empregada, o MRP utiliza sinais de demanda cualificada e non cualificada. Utiliza pedidos e utiliza tamén previsións. Un sistema Lean levado ao extremo non utiliza sinais de demanda non cualificada. O sistema DMRP utiliza tamén demanda cualificada e utiliza non cualificada, quero decir, utiliza previsións, pero correxidas, en certa maneira. A finalidade da sinal de demanda non cualificada nun sistema MRP é influir de forma determinante na produción. Sin embargo, nun sistema DMRP, esa sinal non cualificada, esas previsións, só se utilizan como base para o cálculo dinámico dos puntos de desacople, que veremos despois que son e para que sirven, pero non interveñen de maneira determinante na produción, non se traducen directamente en ordes de produción. O MRP non está concebido para usar puntos de desacople, só usa puntos de desacople en produto terminado e materia prima. Lean utiliza puntos de desacople entre cada loop. Un loop é un conxunto de procesos que teñen unha serie de características comuns, e DMRP tamén utiliza puntos de desacople, pero neste caso están estratégicamente posicionados en función duns factores que tamén veremos a continuación. Unha das características ou unha das características que diferencian un sistema Lean dun sistema de DMRP é exactamente o buffer preferente. Lean utiliza preferentemente buffer de capacidade, mentres que DMRP utiliza preferentemente buffer de material. Isto tamén o imos a ver a continuación. En canto a método de programación da produción, un sistema MRP programa por data de entrega no seguinte proceso,
mentres un sistema Lean programa polo estado de buffer de material no proceso de destino, e o mismo é aplicable a DDMRP, ca diferencia de que ese buffer destino, nos casos de DDMRP, é un buffer dinámico. Empezamos pola metodoloxía MRP. MRP xurde no 1958, creou no IBM, que foi o primeiro que creou un escandallo, que foi o primeiro que creou unha Bill of Materials, que non é máis cunha árbore de estructura do produto terminado con todas as dependencias. Esta idea colleu na Orliki e desenvolveu nos anos 60 e aproveitou que xa a IBM lle daba a estructura completa de produto, daballe as cantidades de cada componente, entonces Orliki o que fixo foi engadir os lead time de cada produto intermedio, a capacidade de cada proceso, e con eso o que fixo foi xerar unha calculadora xigantesca donde metía todos estes inputs e o que sacaba era todos os materiais que preciso comprar e todos os materiais que preciso producir e exactamente cando teño que facelo. Bueno, o éxito que tivo esta metodoloxía foi bastante baixo, de feito no 1975 só 700 empresas no mundo teñen MRP, entonces ante iso o que fai é IBM liberar o coñecemento do sistema, e con esta liberación pronto empezaron a xurdir centos de pequenas empresas que creceron desenvolvendo os ERPs actuales ao redor do núcleo central do MRP de Orliki. O problema que ten isto é que as regras embebidas no MRP desenvolveronse nos 60 e evolucionaron, pero o noso entorno evolucionou moitísimo máis rápido que os sistemas MRP. Por eso, vos contamos de onde xurde o sistema MRP, porque é importante saber o entorno no que xurde un sistema de planificación, porque os sistemas créanse xustamente para protexer e promover o fluxo de materiais e información relevantes nese entorno. E, desde logo, se hai unha regra que se cumpre sempre é esta. Reglas vellas, máis novo entorno, é sempre equivalente a leccións moi caras. Como era este entorno nos anos 60 do que estamos falando? Pois era un entorno de demanda local. Era un entorno onde o ciclo de vida dos produtos era moi longa. Era un entorno onde os clientes esperaban un tempo que fixera falta polo produto. Era un entorno de moi baixa complexidade, os produtos eran moi sinxelos, de marxes elevadas, onde as previsións de demanda eran fáciles de facer porque ias vender todo o que foses capaz de producir, onde hai moi pouca variedade, de feito a maior parte das empresas só producían un produto ou dous, con unha personalización nula e prácticamente sen componentes compartidos entre produtos. A calidade era un tema bastante secundario e, desde logo, requerimentos regulatorios eran moi poucos. Neste entorno, o sistema MRP era moi acertado porque protexía e promovía o fluxo de materiais e información relevantes, pero este entorno xa non se parece en nada ao entorno actual. O certo é que a maior parte dos ERPs actuais teñen módulo MRP, e isto é polo que estábamos contando, porque xurdiron ao redor do módulo MRP. Sin embargo, os ERPs de referencia, como poden ser SAP, como poden ser os Microsoft Dynamics, como poden ser o DO, desde hai moitos anos xa teñen un módulo de DMRP. Dice, por qué? Pois porque no entorno actual o MRP ten o que se chama un problema funcional, que non funciona. Vale. A medida que vas recorrendo empresas, a última que tivemos foi a semana pasada, a maior parte das que traballan con módulo MRP, realmente o módulo MRP non se gestiona absolutamente nada, senón que se usa como unha máquina de facer explosionados. Pero cando chega a hora de planificar, cando chega a hora de programar, cando chega a hora de aprovisionar, as empresas recurren a Excel. De feito, o fío desto hai un estudio do 2009 do grupo Aberdeen que decía que o 71% das empresas que tiñan MRP xa planificaban, programaban e aprovisionaban con Excel. Uns anos máis tarde, este número xa era o 95% das empresas. Isto quere decir dúas cousas. Primeiro, que a tipoloxía de empresa e a tipoloxía de sector nos que o MRP todavía funciona é cada vez máis acotado. E, por outra banda, que algo está claramente equivocado co uso masivo de MRP no entorno actual, o que parece
pois algo bastante obvio, porque non foi creado para xestionar un entorno como o que temos hoxe en día. O problema o que se enfronta o MRP no entorno actual chamase nerviosismo. Que quere decir isto? Que se ti executas o MRP hoxe e sacas a programación e sacas a planificación de aprovisionamentos, vaiche decir que desfagas a de onte. Pero se sacas mañá, vaiche decir que desfagas a de hoxe. Ante este panorama, a solución pola que optaron as empresas é actualizalo pouco. Normalmente as empresas actualizan unha vez semanalmente. Se son empresas moi grandes que teñen moitos recursos de personal na oficina, que teñen aprovisionadores, chegan a actualizalo incluso 2 veces por semana, pero non máis. O que é común a todas é que os mecanismos de xeración automática de ordes de produción e os mecanismos de xeración automática de compras e aprovisionamentos están desconectados. E para facer todo isto, as empresas utilizan Excel. Por que no entorno actual este sistema é un sistema tan incontrolable? Pois vamos a velo cun exemplo moi sinxelo. Aquí temos 3 produtos. Os produtos teñen a súa árbore de componentes e, por exemplo, o produto PF1 comparte co produto PF2 o componente PI10. E, a súa vez, o produto PF2 comparte co produto PF3 os componentes PI21 e os componentes PI25. O que pasa é que ante un cambio na programación, ante un cambio de cantidade na planificación de PF1, este cambio transmítese a PI10. A súa vez, este cambio propágase a esta árbore. O cambio desta árbore, o cambio destas cantidades, propáganse a estes dous componentes, que a súa vez van a propagar ese cambio á árbore de PF3. Vale? Isto convirte o sistema en un sistema moi nervioso, en un sistema totalmente incontrolable, por eso só se actualiza unha vez a semana. De feito, en plan caricatura, chegouse a utilizar un índice, un indicador que se chamaba o índice FedEx, porque ti sacabas o MRP hoxe e decíache que tiñas que comprar un componente urxentemente e pedíalo por courier porque era urxente, e sacábalo mañá e ese componente xa non facía falta, e facía falta outro componente distinto, e o que medía ese indicador era a cantidade de paquetes de courier urxentes que tiñas no almacén sin abrir. A parte de todo isto, como víamos, o MRP parte da veracidade e fiabilidade do plan maestro de produción. No plan maestro de produción entra de forma determinante as previsións. Por outra banda, tamén necesita que o stock no sistema este perfectamente registrado, necesita que o escandallo de materiais sexa perfecto, que o escandallo de fases sexa perfecto, que as operacións cos tempos registrados sexan perfectos e se cumplan, e as capacidades registradas de cada proceso tamén se cumplan punto por punto. O sexa, como resumen está feito para xestionar un entorno que xa non existe, e ademais parte dunhas premisas que no 99% dos sectores e no 99% das pymes non se cumplen. Si ben é certo que é verdade que hai un pequeno tanto por cento de empresas, hai un pequeno tanto por cento de sectores onde estas premisas son aínda válidas e funcionan, como por exemplo algunhas empresas que traballan baixo proxectos ou algúns proveedores de primeiro nivel de algún sector moi concreto, pero, dende logo, non é a realidade do 99% das PEMEs do noso país. Vale. Como é o entorno actual en comparación co entorno no que xurdiu o MRP? Pois o entorno actual, as empresas fabrican cada vez máis produtos diferentes. Por darvos un dato, no 65 Colgate facía unha pasta de dentes, hoxe fai 59. Se non fai máis é porque a distribución xa non lle permite meter máis referencias. As necesidades actuais de cambio na programación, sobre todo nas pymes, son constantes. Os artigos terminados teñen moita complexidade e teñen moitos componentes en común. Se hai algo certo é que a complexidade actual para realizar previsións de venta é máxima. E pese a haber gastado millóns de euros en predecir a demanda, o erro crece día a día, o que provoca unha imposibilidade manifesta de predecir nada con un mínimo de precisión. E esta imposibilidade manifesta de predecir nada
un mínimo de precisión, o que fai é arrastrar os sistemas que usan demanda non cualificada para producir directamente, como son os sistemas MRP concebidos como eran na súa orixe. Porque se a sinal de demanda que estamos utilizando para producir xa sabemos de cara que é errónea, o que estamos facendo é exactamente isto. Estamos comprometendo capacidade, estamos comprometendo horas, estamos comprometendo materiais en protexer e promover o fluxo de materiais non relevantes, o cual é contrario á finalidade de cualquier sistema de planificación e programación da produción. Polo tanto, no entorno actual, o que precisamos é algún sistema que evite a propagación dos cambios de unhos árbores de produto a outros, que evite que ante un cambio na programación dunha cantidade dun produto, ese cambio se traduza no cambio total da programación de toda a planta. Necesitamos un sistema que nos permita configurar o tempo de resposta que imos ter o cliente e necesitamos un sistema que evite a amplificación da variabilidade ao longo dos nosos procesos. En definitiva, necesitamos ferramentas que nos permitan romper as dependencias totais dos sistemas MRP por donde nos conveña. A ferramenta que utilizan tanto DDMRP como Lean chámanse puntos de desacople e puntos de control. O principio de funcionamento dos puntos de desacople e dos puntos de control, tanto no caso de Lean como no caso de DMRP, é exactamente o mesmo. Que son os puntos de desacople? Pois de forma sinxela, xa o vimos, recordámolo, os puntos de desacople son stocks calculados para romper as dependencias totais e crear puntos de independencia que eviten as tres cousas que vimos. Que eviten a propagación de cambios na planificación, que eviten a propagación e amplificación da variabilidade e que, ademais, nos permitan configurar o lead time de resposta ao mercado. E que son os puntos de control? Os puntos de control son puntos críticos que temos que controlar especialmente porque poñen en risco o correcto fluxo de materiais e información relevantes. Como se executan? Pois se falamos de Lean, os puntos de desacople chámanse supermercados e FIFO lanes segundo a tipoloxía. A cantidade de stock nestes puntos é principalmente un indicador do pouco coñecemento que teño sobre o proceso e a obsesión é reducilos mediante mellora continua. Donde se colocan? Pois colócanse un entre cada loop. Recordamos que un loop é un conxunto de procesos que teñen unha serie de características comuns que non entra dentro do ámbito dun webinar deste tipo de escribilo. Os puntos de control chámanse pacemaker ou pacesetter e son os únicos que se programan con capacidade finita. Quere decir que son os únicos que se ten en conta a súa capacidade a hora de traducir unha planificación a unha programación de produción. Se falamos de DMRP, os puntos de desacople chámanse buffer. As cantidades de stock nestes puntos é dinámica e xestiónase mediante sistemas adaptativos como os que vimos no webinar anterior destinado a falar de stocks e a súa función é romper estas dependencias. O seu posicionamento estratégico en función do tempo de resposta ao mercado que queramos obter, en función de como queremos que rompa esos puntos de desacople, a propagación de cambios a outras árbores de produto e como queremos que rompan esos puntos de desacople a amplificación da variabilidade. Os puntos de control nos sistemas de DMRP chámanse directamente puntos de control e o seu posicionamento tamén é estratégico. Como decíamos, os puntos de desacople, se cadra é a parte máis importante, teñen tres funcións principais. A primeira función é permitirnos configurar o lead time, permitirnos configurar o tempo de resposta ao noso cliente. E aquí temos dous exemplos. Se temos un produto PI10 que ten esta árbore de produtos e procesos e teñen estes tempos de proceso, temos un lead time de 28 días. Este lead time, poñendo puntos de desacople, podemos configuralo. Por exemplo, se poñemos un buffer ou un supermercado, se estamos utilizando un sistema outro, no produto PI30 e outro no produto PI41,
o que temos é un tempo de resposta de 8 días. Vale? Entonces, o primeiro que nos permiten os puntos de desacople é configurar o lead time, colocándoos donde a nós nos conveña, en puntos estratégicos. Como decíamos, para o seu dimensionamento, para saber a cantidad de stock que vai dentro de cada un dos puntos de desacople, usamos xestión dinámica adaptativa da que xa falamos no webinar anterior de xestión de stocks. E, polo tanto, estes puntos de desacople son dinámicos. Como vedes, a cantidade de stock que teñen dentro varía ao longo do ano. A segunda función dos puntos de desacople é evitar a propagación de cambios na planificación. Como víamos, un sistema de dependencias totales o que fai é propagar os cambios, permitir a propagación dos cambios. O que quere decir que ante un cambio nun produto, ese cambio, se hai materiais que se repiten en distintas árbores, ese cambio pode propagarse o resto dos cambios, o resto das árbores de produto e cambiar a planificación de toda a planta. Os puntos de desacople o que nos van a permitir é facer de cortalumes. Se temos, por exemplo, un punto de desacople situado en PI 10 ante un cambio de cantidades ou ante un cambio de ritmo de demanda de PF1, o que vai a pasar é que este stock, é que este buffer, se estamos falando de DMRP, que este supermercado, se estamos falando de Lean, se consuma máis rápido, pero o que vai evitar é que ese cambio se propague ao longo do resto de árbores de produto da planta e cambie a planificación de toda a planta. E, por último, os puntos de desacople sirven para romper a amplificación da variabilidade. Cando temos un número grande de procesos conectados un con outro, a variabilidade vaise incrementando, vai aumentando, é o que se chama efecto látigo, que se explica mediante a fórmula de Kingman, e o que fan estes puntos de desacople é cortar esa amplificación para que non se produza. Tanto Lean como DDMRP o que nos van a dar canto producir e comprar, con que preferencia temos que producir e comprar cada un dos artículos en función dos estados de buffer, dos estados dos buffers, e darnos todo tipo, ademais de información estadística. Por terminar, como resumo, poñendo os tres sistemas, como decimos, nos seus extremos conceptuais e en plan caricatura, nun sistema MRP entra demanda cualificada e non cualificada, no plan maestro, e o que fai o MRP é programar cada proceso a capacidade finita e facer todo o sistema dependente. Nun sistema Lean o que fai é, no sistema entra só demanda cualificada o supermercado de produtos terminados, os supermercados entre cada loop eliminan as dependencias e só se programa a capacidade finita, só se ten en conta a capacidade daqueles puntos que son críticos, que son os pacemaker ou os pacesetters. Dentro dun sistema DDMRP entra tanto demanda cualificada como non cualificada, entran previsións e entran pedidos, o buffer de produtos terminados, e os buffers, entre puntos de control, o que fan é eliminar as dependencias e só se programa a capacidade finita, os puntos de control, que hai moi poucos en cada cadea de valor, de feito, suele haber solamente un. A vantaxe do DDMRP é que usa buffer de material, o que o fai moito máis cómodo e o que fai moitísimo máis intuitivo a hora do noso entorno, do noso entramado de PEMES, porque, por exemplo, se a un sistema de DDMRP lle informas unha estacionalidade ou unha promoción, o sistema o que fai é reaccionar xerando un stock preparatorio, que para nós é moito máis intuitivo que un sistema que o que faga é responderche dicindo que o que tese que cambiar a un determinado estándar para responder a nova ritmo de demanda. E por facer unha caricatura final aínda máis exagerada, MRP no seu orixen trata de facer todo dependente, Lean trata de facer todo independente, DDMRP sitúase
non no centro, porque non crea tantas independencias como o LIN, porque as independencias de DDMRP decímolas nós en función de factores estratégicos, pero non anda moi lonxe o número de independencias que xera DDMRP. Como conclusión, pois DDMRP hoxe en día parece unha estrategia bastante axeitada como paso evolutivo para o tecido empresarial do noso país. En caso de que os puntos de desacople de DDMRP tratémolos desde un punto de vista LIN. Que quero decir con isto? Pois que, como vistes, hai grandes similitudes no emprego de buffers de material para protexer o fluxo entre DDMRP e LIN, pero o set mental é diametralmente oposto. O que quero decir é que DDMRP, o buffer de material, é o medio elexido para protexer o fluxo. Sin embargo, o LIN, o buffer de material é un indicador do pouco que sei, é un indicador da miña ignorancia con respecto ao proceso e como consecuencia desa ignorancia, dese descoñecemento, necesito eses buffers. E o que provoca é obsesión por aprender, obsesión por ir reducindo todos os días eses buffers, porque eso quere decir que estou eliminando buffer de material e estou xerando buffer de capacidade. Hasta aquí chega a nosa presentación de hoxe, donde queríamos pois, mostrarvos os tres sistemas de planificación principais, xa vos digo, levados ao extremo conceptual para que poidades apreciar as diferencias entre as tres correntes.